As persoas que se acheguen estes días ata a Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, da Pobra, quedarán verdadeiramente fascinados coa beleza das fotografías que ali se expoñen. Trátase da mostra Madagascar, a Illa Única. A exposición que se estrea na localidade é froito do traballo fotográfico realizado por Elena Aicard durante unha viaxe á illa africana, realizada a finais de 2019, da man da Sociedade Xeográfica Española. Segundo explicou a propia autora, nada en Madrid, aínda que actualmente asentada a cabalo entre a Pobra do Caramiñal e Suecia, o que se busca transmitir a través destas imaxes é a realidade deste país, tan descoñecido para a maioría de nós. Este viaje y este proyecto fotográfico comenzó con la Sociedad Geográfica Española y con Emma Lira, que fue nuestra guía durante el viaje. Emma Lira es escritora y trabaja para National Geographic, y ella nos mostraba pues todo este aspecto tanto de fauna como de cultura y de paisajes, ¿no? Y del riesgo que corre esta zona a día de hoy, porque realmente hay mucha deforestación, ¿no? Entonces, esta deforestación está continuando y si no la protegemos, si no protegemos esta naturaleza, realmente durante nuestros años veremos cómo desaparece y cómo no habrá pues ni lemures, ni camaleones, ni baobabs que pertenezcan a nuestra futura generación, ¿no? Ademais da propia autora, na inauguración da exposición tomaron parte as edís de Cultura, Patricia Lojo, de Servizos Sociais, Amparo Cerecedo, que destacaron a espectacularidade das fotografías. Con esta exposición preténdese non solamente resaltar o aspecto estético, non, que poidan ter estas imaxes, sino algo moito máis profundo que conteñen, que se as vedes xa se pode visualizar que hai unha realidade detrás desta isla e a pesar de que conta con unha gran riqueza paisaxística e natural e patrimonial, a verdadeira realidade que están sufrindo as súas xentes é outra moi diferente, non? A exposición permanecerá aberta ao público ata o vindeiro 6 de xaneiro, podéndose realizar de luns a venres en horario de 10 a 1 polas mañás e de 5 a 8 polas tardes, seguindo as medidas implantadas por mor da COVID.